Moi boas noites e xan benvidas e benvidos á información en Estrada Televisión neste mércores 7 de abril, día de feira na Estrada e día no que nos achegaremos neste tempo de información o Obradoiro de Emprego 7. Estará con nós a súa directora, Mari Carmen Vidal, para falar do Obradoiro, pero tamén de un curso, en este caso, sobre a igualdade que a partir precisamente de mañá se impartirán dentro do propio Obradoiro aos alumnos e as alumnas do mesmo. Agora entraremos en esa información, pero antes, e como cada día en titulares, lembrámosles os principais argumentos que a partir de agora ocupan os vindeiros minutos de información. O Centro de Información ás Mulleres da Estrada atendía 568 consultas durante o ano 2009. Ábrese o prazo para solicitar as subvencións de apoio á realización de actividades enmarcadas no ámbito dos servicios sociais. A Xunta de Galicia remite un escrito ao Concello da Estrada alertando sobre a opción da seguridade nas instalacións eléctricas nas festas e nas verbenas. Pide que se negue, en caso contrario da norma en canto á conexión dos distintos chiringuitos, a autorización. Si en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro, o que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. O Centro de Información á Muller da Estrada, o CIM, como se coñece habitualmente, fai balance despois de varios xa traballos en canto ao que se ven desenvolvendo ao longo de varios anos. Tamén chega o balance do pasado ano. O Centro de Información ás Mulleres da Estrada atendía durante o pasado ano 2009 un total de 568 consultas. Foron, en materia de asuntos xurídicos, 247, atención psicolóxica 164, emprego e orientación profesional 21 ou en relación cos recursos ofrecidos polas administracións públicas.
Do total de consultas, un 12% estiveron relacionadas coa violencia de xénero e os malos tratos no ámbito da familia e da parella, dentro do catálogo de servicios que presta o CIN en relación con esta problemática social e que inclúen asesoramento legal, prestación de xustiza gratuita, axudas económicas ás vítimas e apoio psicolóxico. En canto ao modo en que se realizaron as consultas, a maioría, as 502, corresponde a visitas presenciais, mentres que 23 tiveron lugar por vía telefónica e 9 por carta. En canto ás consultas relacionadas con cuestións xurídicas, as áreas de Dereito de Familia, con 68 consultas, e Civil, con 49, foron as que xeraron máis solicitudes de información. A primeira delas engloba cuestións relacionadas con divorcios e separacións ou adopcións, entre outras. Pola súa banda, a segunda refírese a cuestións varias, entre as que se inclúen as herdanzas e sucesións ou cuestións relacionadas co réxime de estranxeiría. Outras consultas de índole xurídica viñeron motivadas por cuestións de dereito administrativo, 13 en total, penal, 16 ou laboral, 2. Outras 16 consultas estiveron relacionadas tamén con prestacións á seguridade social, como invalidez e incapacidade temporal ou as prestacións non contributivas. Por último, 79 consultas tiveron como razón o acollemento á oferta de xustiza gratuita que se fai dende o CIN. En total foron 68 as persoas beneficiadas nesta prestación. Durante o ano 2009 recibíronse 164 solicitudes de atención psicolóxica por cuestións entre as que se inclúen problemas familiares, con fillos principalmente, e de parella, rupturas e dificultades de convivencia. Outro tipo de consultas foron relacionadas coa información a asociacións, 30. Ben para informarse sobre os procedementos de creación das mesmas ou para diversas cuestións relacionadas co seu funcionamento. Tamén registráronse 19 solicitudes de información en relación a distintos aspectos relacionados co ámbito da saúde, como poden ser o embarazo, a saúde mental e as patoloxías depresivas. Un total de 86 consultas viñeron motivadas en relación con distintos aspectos das políticas públicas sociais, como poden ser as solicitudes de información e sobre axudas económicas a nais solteiras, mulleres maltratadas ou outros aspectos de asistencia social. En canto ao perfil dos consultantes, un 91,6% trátase de mulleres, mentres que o 8,4% das consultas restantes procedían de homes. En canto ás idades, o grupo principal corresponde a persoas entre 36 e 45 anos. O 60% das consultas corresponde a persoas con idades superiores aos 36 anos. O perfil mayoritario das usuarias é a da muller entre 36 e 55 anos, casada, con fillos, con estudios primarios, desempregada, residente no casco urbano e, na maior parte dos casos, remitida ao CIN por outros servicios públicos. Como os decía, abrindo este tempo de información, o Obradoiro de Emprego, que volve a reiniciar a súa actividade na estrada, xa que, bueno, como xa contamos en distintas ocasións, ven sempre modulado a través de ciclos, e, polo tanto, entran agora nun novo ciclo que votará prácticamente ata finais de ano, non sei, ata setembro. En todo caso, saludamos a súa directora, Mari Carmen, moi boas noites. Hola, boas tardes. Ou moi boas tardes, como tardes queráis. noites. Tardes noites. Contanos, en primeiro lugar, iso, é dicir, o Obradoiro que mañán pon en marcha dentro do que é o programa formativo un taller de igualdade, non? Sí, bueno, pues dentro da formación complementaria que ten o Obradoiro empeza un taller de igualdade a 6 horas de duración de sensibilización e igualdade de xénero. Será impartido pola técnica do CIN, Margarita Lacalle, do Concello da Estrada, e, bueno, pues máis que nada para concienciar a xente na igualdade de xénero, non? Claro. Das desigualdades que hai na actualidade. Bueno, é parte da formación, sabes que o Obradoiro ten 1920 horas Claro. de duración. Por certo, que decía antes, bueno, vindes agora de empezar, digamos, unha segunda parte, ata prácticamente final de ano, non estaredes? Sí, o Obradoiro distribúese en dúas fases, non? A primeira fase durou desde o 1 de outubro do ano anterior hasta o 31 do mes pasado, de marzo. Empezamos agora ata o 30 de setembro. Son 6 meses con 2 contratos distintos. Renovamos contrato e agora houve renovación de contratos. Bueno, a primeira parte, creo que xa vos comentara, é unha parte teórica e práctica. Esta segunda fase é máis práctica todavía, porque xa son autónomos, os 26 alumnos que temos son autónomos nos traballos, entón, bueno, ahora xa é un traballo moi gratificante. É dicir, que xa neste momento eles teñen a capacidade de, por si mesmos, por así decirlo, tirar para adiante xa dentro do traballo que estades facendo, non? É dicir, xa aprenderon o suficiente. Sí, xa aprenderon un oficio. Quedanlle 6 meses máis para desenrolalo, pero sí aprenderon un oficio. Onde vos ides centrar? Cales son as actividades que tenes previsto, bueno, pues dentro do Obradoiro, centrarse a partir de agora? Sí, bueno, se queres fago un pequeno repaso do que levamos feito. O Obradoiro empezou pois en outubro, bueno, no mes de novembro, coa obra da Escola Unitaria Lagartóns, que é unha antiga escola que estaba en moi mal estado. Entón fixose unha rehabilitación integral.
O módulo, temos 3 especialidades, primeiro punto, que son albañilería, electricidade e carpintería. As tres imprescindibles a hora da Sí, construcción, ¿no? exactamente. Entonces, bueno, pues nesa obra fíxose unha rehabilitación integral, non tiña nin ventás, nin nada, está un pouco mal. Fíxose a cuberta nova, con fibrocemento, e tella curva do país, fíxose toda a reparación da fachada exterior, fíxose por adentro, habilitouse un baño de minusválidos, solouse, alicatouse, está prácticamente rematada. Solo queda, pues, a aventura, porque tuvemos moi mal tempo, entón, bueno, estamos así. Despois, a segunda das obras que estamos agora rematando é a Escola Unitaria de Toedo, tamén moi pretiño aquí. Que, bueno, as actuacións foron prácticamente as mesmas, e ahora mismo está pendiente de que se pinte o interior xa está pintado, poñan os carpinteiros o mobiliario. E a terceira escola, que é unha escola moi grande, é a Escola de Santa Cristina de Bea. Bueno, tamén é Santa Cristina, que pretiño daqui, na que están agora empezando. Están agora mesmo os albaneis, pois, rehabilitando a cuberta, teñen prácticamente o 50% da cuberta feita. Están no interior os instaladores facendo, pois, o que as tuberías dos baños, a electricidade. E, bueno, os carpinteiros traballan no taller nesa escola. É importante porque esas obras, unha vez rehabilitadas, porque estaban en bastante mal estado todas, unha vez rehabilitadas, revirten un pouco nos veciños, na parroquia, para distintos usos, ¿no? Sí, claro, no benestar dos veciños son centros sociais que, bueno, usarán os estradenses. Claro. E a partir do momento en que toman posesión dela, de alguma maneira o Obradoiro deixa xa de ter unha presencia física ali, pero pode, non sei, ir a botar un vistazo de vez en cando ou a reparar alguna cousa que haxe que facer, ou xa non. Xa, bueno, a ver, cando facemos a entrega, en principio nos deixamos todo ben. Sí, xa. Eso non por feito. Sí, entón, bueno, pues xa quedan man dos veciños. Si hai calquera cousa, pues volvemos. Estas escolas, bueno, de Toedo contamos que se inauguren a principios de maio. Lagartóns tamén, bueno, teñen aí pendiente, porque como teñen a festa do labrego, esa escola está vinculada a eso. Entón tamén en maio, e, bueno, outra despois. Quero dicirche a ti, e, bueno, aos estradenses e aos alumnos, que estamos moi contentos porque, bueno, implícanse moito. A verdade é que é moi gratificante traballar, un traballo continuo, diario, pero, bueno, cando ves que se implican, e de feito, pois tiñamos 3 obras, e outra máis que agora che conto, e creo que estamos pensando xa, e falando coa Consellería para aumentar o proxecto, porque, bueno, vanse cumplir todo o proxecto. É moi gratificante, a verdade. Contame esa outra obra que me querías contar. Si, outra obra é unha obra moi interesante tamén, é a instalación de paneis solares no campo de fútbol da Baiuca. E que ese era un dos puntos que sabía que estabades, bueno, barallando a posibilidade, pero ao final sí oídes facer vos, e os paneis solares que van a permitir, por un lado, un aforro importante de enerxía, pero por outro lado, creo que é a primeira vez que na estrada se pon en marcha algo importante con paneis solares. Non, a primeira vez fomos nós, ano pasado. Bueno, sí. O Obradoiro anterior. Pero non era tan importante como o da Baiuca, non? Sí, era. Eran 20 paneis solares no Coto Ferreiro e 10 paneis solares no campo de fútbol. Pero cantos leva a Baiuca? 10. A 10, eu pensei que levabas, perdón. Non, leva 10 porque a verdade é que as necesidades son 10. Es decir, eso fixeron os enxeñeiros un estudio e as necesidades son 10. Teña entendido que por ser unha instalación máis grande, con máis uso de auga quente, etc, pois que faría falta, e incluso máis iluminación, pois que faría falta máis paneis. Non, en principio, por necesidade... Son absolutamente un lego total na materia, é dicir, por tanto, tampouco... Donde máis se usa, parece ser que na Coto Ferreiro, porque foi onde levou máis. Bueno, pero vamos, a verdade que é un proxecto que sí que nos gusta moito, que é difícil, e que os alumnos é difícil porque, bueno, é algo moi novedoso. Entón, sempre, pero tamén lles gusta, están moi emocionados. Pois, Mari Carmen, moitísimas gracias por achegarte ata aquí. Non sei se hai alguma cousa máis ainda que queiras anotar, porque eu creo que queda pendiente tamén, aparte dese agradecemento a todos os alumnos e as alumnas que, lógicamente, están traballando e colaborando, queda pendiente outra cousa, e é, bueno, pois, o que, en definitiva, non deixa de ser a propia situación do taller, a comunidade que vive dentro do taller, que me imagino que formades unha piña e ao mesmo tempo estades ilusionados en facer máis cousas, seguro. Claro que sí, aí estamos traballando todos. Eu convido-vos de novo a ver os nosos traballos, tanto no taller como nas obras. Espero que sexa pronto. Eu espero que sí. Sí. De feito, marcaremos unha cinta, unha data para chegarnos directamente a falar contigo e, por suposto, que as alumnas e os alumnos para comprobar in situ que estades facendo, pero sobre todo para que quede tamén plasmado para a historia
o traballo gráfico, neste caso, os cámaras ou a televisión. Pois sí, Pepe, mira, outra cousiña que se me pasou decirche. Estamos tamén traballando nun armario moi grande para o teatro principal. Unha práctica formativa que pedimos que se instalará pois en 15 días. E tamén, para a Escola de Tabeiros fixemos unhas estanterías de madeira e unha porta. E bueno, así en principio é o que estamos facendo agora. Pero tamén a carpintería usádela como punto de referencia para outros lados, aparte das nosas escolas. Claro. Sí, porque como prácticas está permitido. Está permitido. Sí, sí, sí. Pois iso é maravilloso, porque además en todo o proceso sodes completamente autodidacta, no sentido de que, lógicamente, estades formándoos, bueno, ti non, estás formando todos os alumnos, e están, me imagino que pasando por todas as facetas eles. Sí, claro, aparte é importantísimo pues, que poñan tarima, que fagan estruturas, que fagan bancos, que fagan portas, que fagan ventás, e iso que procuramos sempre. A inserción laboral, me imagino que está ao final de todo, ¿no? Sí, eso é o objetivo fundamental do Programa. E os datos, tenen algún tipo de dato de... Sí, bueno, eu podo dicirche a inserción laboral, bueno, a mes de xaneiro do obradoiro anterior, que era un 40%. Un 40%, bueno, pues non está nada mal, tendo en conta a época de crisis que hai. Sí, sí, a verdade que sí. De 38 personas, un 40% estaban insertadas. Efectivamente. Agora, nesta segunda fase, pues toca traballar cara a inserción laboral destas 26 persoas. Pois o gallar, tamén, por lo menos o mesmo 40% que se incorporen á vida laboral plena, en canto, lógicamente, que é, en definitiva, o traballo en sí mismo dentro das empresas. Están traballando, están facendo moi ben, e, lógicamente, aquí a nosa felicitación para eles e, por suposto, para a directora. Gracias. Gracias, Pepe. Gracias. O Concello Estradense convocaba pleno ordinario que se celebrará o día 8 de abril ás 21h30 no Salón de Plenos do Concello Estradense. Conta, en total, con 5 puntos na orde do día. O primeiro, a aprobación do ditame da Comisión Informativa do Rural sobre a aprobación definitiva do deslinde administrativo do Camiño Real de Moreira. O segundo, a aprobación do ditame da Comisión Informativa de Cultura relativa á moción do Partido Popular sobre o reintegro da documentación transferida a outras institucións e pertencente ao antigo Instituto da Estrada nas súas distintas denominacións. Xa na parte de control da xestión, o terceiro punto é a dación de conta do acordo acadado pola Xunta de Goberno Local relativo á solicitude de subvención á Secretaría Xeral de Benestar ao abeiro de unha orden de data de febreiro de este ano e, por outro lado, tamén dar conta de varias resolucións da Alcaldía. O pleno rematará co habitual capítulo de rogos e preguntas. Mantemos aínda a páxina social, posto que ábrese un prazo para a solicitude de subvencións. O Concello da Estrada abriu o prazo de presentación de solicitudes ao abeiro da convocatoria de subvencións a asociacións que realizan actividades enmarcadas no ámbito dos servicios sociais. Este prazo estará aberto ata o día 20. O obxectivo desta convocatoria é apoiar económicamente o desenvolvemento de actividades que promovan e organicen asociacións e organizacións non gubernamentais e que supoñan melloras ou complementen a actuación dos servicios sociais públicos. As subvencións poderán ser solicitadas por aquelas asociacións ou entidades non gubernamentais sen fin de lucro e que teñen entre os seus fins específicos a realización de actividades socioeducativas ou formativas na área dos servicios sociais, tanto a nivel de prevención como de asistencia ou integración social. Outros requisitos que deben cumplir son figurar inscritas no Rexistro Municipal de Asociacións e ou acreditar o desenvolvemento dos servicios que beneficien a persoas e colectivos no noso termo municipal. Ademais, no caso de ter recibido subvención no ano 2009, deberán ter presentado a correspondente memoria e a xustificación do gasto. O Concello destinará a este programa un total de 18.000 euros. O importe das subvencións fixaránse en función da duración do proxecto de frecuencia das actividades, o seu interese social, o número de persoas beneficiarias ou que participen nel e o feito de que o proxecto sexa común a varias asociacións ou teña axeitamento ás necesidades da zona e o seu carácter innovador, entre outros. Terán carácter prioritario os proxectos que fomenten a autoorganización dos beneficiarios e que estean dirixidos a sectores que poidan ser obxecto de marxinación e exclusión social ou aqueles proxectos dirixidos á conciliación da vida familiar e laboral. As accións subvencionadas deberán desenvolverse entre o 1 de xaneiro e o 15 de outubro deste ano. Quedan excluídas das mesmas os gastos de aluguer de oficinas, mantemento de equipamento das mesmas ou gastos de funcionamento. O importe das subvencións non superará en ningún caso o 75% do orzamento do proxecto.
Estamos chegando ao verán e é moi típico ver as conexións que hai en distintas verbenas a nivel eléctrico, tanto de chiringuitos como incluso dos propios palcos e demais. Pois ben, dende a Xunta de Galicia remitíase hoxe un escrito ao Concello da Estrada para que, en caso de non axustarse a exactamente a lei e, polo tanto, a normativa a esas conexións, que se deneguen os permisos. A Xunta de Galicia enviaba esta mañá ao Concello estadense un comunicado no que di textualmente que o Departamento Territorial ven observando que nas numerosas festas que se celebran ao longo do ano nas diversas parroquias ou lugares, as instalacións eléctricas dos propios feirantes e as que se lles suministran dende as redes de baixa tensión en moitos casos non cumpren ca lei, co Real Decreto que aprobou o Regulamento Electrotécnico de Baixa Tensión, en canto a que as primeiras non dispoñen de certificado de instalación emitido polo instalador autorizado que permite a súa posta en funcionamento con independencia de que o seu suministro se realice conectándose a unha rede de distribución ou como prolifera actualmente mediante un grupo electróxeno. Por iso, rógase que previamente a calquera autorización para que a celebración deste tipo de eventos se requira aos solicitantes que xustifiquen dispoñer da certificación antes mencionada, negándose, en caso contrario, a autorización para esa instalación. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. As altas presións situaranse durante a xornada do xoves ao norte da Península Ibérica, deixando unha xornada moi primaveral, con ceos pouco nubrados ou despexados durante todo o día. As temperaturas mínimas manteránse estables e as máximas ascenderán entre lixeira e moderadamente. Os ventos soprarán do nordés, moderados no litoral e frouxos, con intervalos de moderados no resto, con réxime de brisas nas rías baixas. A combinación gañadora do sorteo da Bonoloto de onte martes é a formada polos números 11, 21, 37, 44, 45 e 48. Complementario o 46, reintegro o número 3. No cupón da 11, tamén de onte martes, o número agraciado foi o 29.428. 29428. E antes da despedida, lembramos titulares. O Centro de Información ás Mulleres da Estrada atendía 568 consultas durante o ano 2009. Ábrese o prazo para solicitar as subvencións de apoio á realización de actividades enmarcadas no ámbito dos servicios sociais. A Xunta de Galicia remite un escrito ao Concello da Estrada alertando sobre a opción da seguridade nas instalacións eléctricas nas festas e nas verbenas. Pide que se negue
en caso contrario da norma en canto á conexión dos distintos chiringuitos, a autorización. Sensibilización e igualdade de xénero. Será impartido pola técnica do CIN, Margarita Lacalle, do Concello da Estrada, e, bueno, pois máis que nada para concienciar a xente na igualdade de xénero, non? Claro. Das desigualdades que hai na actualidade. E, bueno, é parte da formación, sabes que o Obradoiro ten 1920 horas Claro. de duración. A ver, por certo, que decía antes, bueno, vindes agora de empezar, digamos, unha segunda parte, ata prácticamente final de ano, non estaredes? Sí, o Obradoiro. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. E punto de final por hoxe, señores, a este tempo de información, citos, como sempre, para mañá, mesmo sitio, mesma hora, aquí en Estrada Televisión. Por a nosa parte, máis nada, saúdos e moi boas noites.